O velo marcha, pero o SAF segue privatizado. A auga sobe e o patrimonio cae. Benvides ao repasiño plenar de xaneiro. Aprobación das actas e desta vez sen drama. O goberno trouxo por urxencia 2 puntos sobre o SAF. O primeiro, rescisión do contrato con o velo por mutuo acordo. Despois de máis de 60 días en folga, as traballadoras conseguen que o velo marche. Iso sí, ninguna palabra de agradecemento por parte do goberno para quen sostivo a loita e puxo corpo. 2, novo expediente para licitar outro contrato. É dicir, privatizar un servizo esencial. E cuidado, que hai moita letra pequena. Nova ordenanza da auga estreando contrato concesional. Traducción: subas injustificadas nas facturas e modificación á vontade da empresa. E voltamos coa modificación da RPT. Postos a dedos e desigualdades salariais. O de sempre. Adhesión á rede de entidades locais da FEM. Boa proposta no papel, porque lembrade, abrimos o tráfico nas prazas e prohibimos xogar nelas. Sostenibilidade con coche. Convenio coa Xunta SEAGA para a defensa e prevención contra os incendios. O gallá se traduza en medios reais, non só en papel mollado. Renovación do convenio coa Deputación para a acollida de animais abandonados. Isto é un sí rotundo. Non merques, adopta. Solicitouse que o goberno se poña a modificación da Lei de Patrimonio da Xunta, que descarga competencias nos concellos e desprotexe o patrimonio. Resultado? Goberno en contra. Moción en conxunto por parte da plataforma So Sanidade Pública en contra da privatización e os recortes da Xunta. Un ben básico en xogo, a nosa saúde. Resultado? O goberno en contra. Cada quen que saque as súas conclusións. Preguntas sobre as accións solidarias de FEGAMP, onde o goberno evita posicionarse e fala sobre este tema de gafa. Eufemismos para non decir xenocidio, e nin tan sequera responderon as preguntas. O goberno cambia as bases dos premios Pontareas distinguidas para poder decidir eles sen contar coa oposición. Afirman que a oposición tentou boicotear os premios propoñendo cousas como Palestina ou a plataforma So Sanidade Pública. Boicotear igual a dicir outras propostas. E por último, chegan os rogos. Melloras na Freixa e na senda do TEA, reparación de parques infantís, aparcadoiros con menos barro e accesibilidade real nas rúas. Cousas básicas que levan anos esperando. E ata aquí o repasiño plenal de xaneiro. Seguimos contando o que pasa porque se non se conta, non existe.